dormir, hai que comer, hai que, sí, hai que levar o pan a casa e despois, pois no teu caso, hai que cuidar a tatarrecha. Hai que criar os fillos tamén. Hai que criar os fillos, hai que, bueno, quero decir, os cuidados, non? Eu teños máis por detrás que por diante, non? Quero decir, a mí me afecta máis polo de agora o tema dos maiores, non? Pero bueno, esta relación privilexiada das mulleres cos cuidados. Neste país conciliar para calquera muller traballadora é complicado cando se ten fillos, pero a nosa profesión ten unha serie de peculiaridades que aínda fan que sexa todavía máis complicado, non? Dirixirse é unha loucura porque a cantidad de enerxía que require, sí, a cantidad de tempo, estar en todas as partes do proceso, de que non haxa ningún, sí. non hai horarios, non existen horarios. En outros departamentos técnicos ou non técnicos pasa un pouco o mesmo, non? Claro. É un traballo que require como moi exixente, non? Moi exixente, tes que dar moito de ti, tes que dar moitas horas. É moi complicado cando tes que conciliar coa crianza dun neno pequeno, por exemplo, non? E ademais aínda hai outra cousa máis complicada que é o tema de que non hai unha estabilidade. É dicir, son traballos estacionais, son traballos, digamos, discontinuos. Entón, cando ti traballas para outros, te chaman para unha peli ou para unha serie ou para tal, a ver, se a traballadora está embarazada ou está cun neno de meses, normalmente non a chaman. Isto é así. Entón, hai un período na vida da nai traballadora do audiovisual, é dicir, durante o embarazo e durante o primeiro ano do seu pequeno, que é bastante complicado meterse nunha producción, porque xa para empezar, moitas veces xa non consideran que poidas estar aí. E a verdade é que despois é difícil tamén. E que faz durante todo ese tempo? Claro. De que vives? Levo traballando nesto pois igual 25 anos prácticamente. E o que estou chegando a unha conclusión que a verdade é que é bastante desalentadora, non? Que tal como está a situación laboral, digamos, vendo desde o punto de vista laboral, no audiovisual ou no cinema aquí en Galicia, é moi difícil vivir desto. Non, está claro. Entón, a xente que pode manterse vai tirando, a xente máis nova, a xente máis xoven, pero cando pasas os 40, tes fillos, necesitas unha mínima estabilidade, é moi difícil. Sí, está claro. Está claro, bueno, de feito somos moitos, non? Os que compaxinamos o traballo no audiovisual con outras cousas, non? Porque é bastante inviable, non? Vivir disto, así. Sí, sí.